Con poucos medios, pero con moita vontade, un grupo de voluntarios acudía esta mañá á praia sonense de Cabeiro para retirar os pellets de plástico chegados ata o areal. A pesar da chuvia e do intenso frío da xornada, traballaron arreo para recoller as boliñas, tarefa que entraña gran dificultade, posto que son moi lixeiras e mestúranse facilmente coa area. En principio parece que non hai nada, pero según te pos a mirar realmente hai bastante, son moi pequeñas, son moi difíciles de recoller e o que nos indicaron é que o que se recolla que se contacte directamente co Concello de Medio Ambiente e que se entregue. Isto non se pode, así deste xeito, non sei como se van a recoller, porque son tan diminutas, parte deso, andamos pisando por todos os lados, ao andar entérranse. Entonces, eu non sei como vai a ser esta recollida, porque, mira, se vos fijades, hai as boliñas estas, aquí hai pisadas, pero tampouco tes ferramentas, é que ferramenta traes? Non sabes como vas a facer. Precisamente o ideal para retiralas é pasar un angazo pola superficie da area e depositar todo o material nun balde de auga, co fin de separar as boliñas que saen a flote. Pois o que indican nas redes sociais que están divulgando sobre como facelo é pois empregar un rastrillo e un recolledor para recoller na superficie da area, arrastrar na superficie da area os pellets e a mellor maneira de separalos do resto de cousas que hai na area é introducilo nun balde de agua e así desa maneira os pellets flotan e son máis fáciles de recoller e non temos por que retirar pois cunchas ou outro tipo de materiais que aquí teñen que quedar aquí. A pesar do traballo realizado, os voluntarios son conscientes de que en poucas horas a praia volverá a estar inundada polo que algúns xa cualifican de marea branca. Pero claro, están salindo así, isto vai a ser un continuo. Agora recolles, pisamos, isto non se vai a terminar, vámolo a comer todos. Isto vai, os peixiños, as aves, isto tamén é unha catástrofe, é un prestix blanco.